Hola, que tal? Moi boas e benvidos unha semana máis ás nosas previas, xa vedes, aquí a pé de campo para comentar, bueno, un pouco como son os momentos previos deste Deportivo Albacete de Riazor que imos vivir a partir de nada, de pouco máis dunha hora, ás 4:15 que comeza este partido. E xa vedes que nesta previa que nos coincide un pouquiño na hora da sobremesa, pois estamos a casa completa e Víctor Losada, que creo que está por aí recén saído a pé de restaurante. Víctor, que tal? Como estás? ¿Qué tal, compañeros? Os iba a preguntar directamente si os hacía falta. No vi que me ibais a meter ya en directo, entonces salí en plan de ¿qué está pasando? Sí, tal cual acabo de salir de comer, como creo que todo el mundo ahora mismo está por aquí, por la zona comiendo, para, bueno, estas horas ya sabéis, 4:15, pues hay que ir ya comidos y con el café en la barriga. Hola, hola. Que ben que fas, claro que fas ben. Xa vedes que anda por aí Antón tamén. Que tal, Antón, como estamos? Pues muy bien, aquí en el estadio, poca gente por ahora, gradas vacías, pero bueno, se espera un buen ambiente hoy, según lo que tengo entendido. Pedían la gente con banderas, bufandas, si alguno no salió de casa aún, que traiga su bandera para animar y a ver si gana el Depor. Exactamente. Ben, vexo que anda por aí tamén parte da prensa coruñesa. Viña por aí a Xane, antes decíasme que andaba por aí Javi Torres tamén, Radio Galega, xa pillando posicións antes de que comece o partido. Todos listos, al que no ves a Fer Romero de Paz, que ves trabajo pegándose con Alba por coger a alguien por la calle. Ese está sempre disfrutando das previas, xa o sabemos ben. Acordádevos desa previa contra o Racing de hai un par de semanas, o ben que o pasou Fer, o ben que o pasaches ti e o ben que pasamos todos, pois bueno, disfrutando desa previa. Bueno, para ir quentando un pouco motores, a iso de cuarto máis ou menos, xa sabedes que unha horiña antes é cando se fan públicos os onces do Depor e tamén do Albacete. Antes quería pedirvos, Víctor, un pouco con que sensacións vades hoxe ao campo. En teoría, bueno, o Deportivo por posición, por equipo, parece que é favorito, pero como vedes vos? Yo, a ver, estoy bastante contento por cómo fue el último partido. Creo que ahora mismo con el mercado de fichajes y demás, yo creo que el Deportivo tiene una plantilla compensada. Antón, si eso, mutéate cuando no hables, por favor, porque si no entra todo el sonido de fondo de todo Dios. Vale, ahí, perfecto. Lo que os decía, yo ahora mismo veo la plantilla bastante compensada. Ya os digo, sí, estoy bastante confiado, pero lógicamente habrá que ver cómo se plantea todo y también tengo ganas de ver cómo llega el Albacete, porque creo que esa Copa del Rey sí que puede hacerles al final tener como esa sensación, ¿no? Ese subidón que te da la Copa, pero que luego la Liga, cuidado porque no es lo mismo. Entonces, aparte no tienen a Ricky, bueno, han conseguido, ¿no?, esa mejor racha justamente sin Ricky en el terreno de juego. Ya os digo, yo estoy bastante tranquilo. Estoy tranquilo y nervioso a la vez, porque me pasa mucho esto, ¿no? Antes de los partidos siempre tengo ese hormigueo y hoy no es nada distinto. Sí. Xa que falas precisamente de Ricky, Víctor, vamos poñer aquí a primeira das imaxes desta previa. Esta é a aliñación que facíamos nós, os nosos 11 errores, é dicir, isto non é a aliñación do Deportivo, é a que nós facíamos na nosa previa, é a nosa aposta, e facíamos con ese xogador, con Ricky recén chegado, xa no 11. Eu, Antón, ti velo xa para ser titular, crees que vai ser titular hoxe? Yo creo que Antonio Hidalgo no le ha temblado el pulso en lo que respecta a poner a jugadores que llegan al Depor, ¿no? Ricky es la pieza seguramente que necesitaba el equipo en el medio del campo y si está en plenas condiciones, que parece que sí, aunque bueno, es verdad que los últimos partidos en el Albacete no los pudo jugar por supuestos problemas físicos, pero bueno, al llegar aquí ya dijo que estaba en perfectas condiciones y que entiendo que está para debutar hoy y que si está en plenas condiciones, como parece ser que sí, pues debería ser de la partida. Uh -huh. Ti velo, Víctor, crees que pode ser titular Ricky hoxe xa na primeira e ante o seu ese equipo, ante o Albacete? A ver, yo creo que o sea, es que tengo aquí gente haciéndome jaleo, perdón. Hay gente que no respeta nada. Yo creo que sí. O sea, sinceramente, me fío ahí totalmente de Antón, que dijo en las últimas semanas, le he cogido totalmente el punto a Antonio Hidalgo, con lo cual me voy a creer lo que me diga Antón, y si no, dentro de 15 minutos lo que vamos a hacer ya es faltar al respeto gravemente, porque si no, o sea, si no, yo no, espero que no nos engañe el bueno de Antón, pero por otro lado, Yo creo que por coherencia, ¿no? Al final lo demostró con los dos fichajes que pidió, con Sergio y con Alti. Nada más llegaron, los puso de titulares. Yo creo que sí que va a repetirlo con Ricky, porque era la pieza que quería. Lógicamente, has hecho un desembolso por él cuando llegaría gratis en verano. Ahora mismo os diría que creo que va a ser titular. Lo que sí, vuelvo a repetir la duda. Mi duda es quién lo acompañaría en la medular. Si sería José Ángel o Villares, ahí es donde yo sí que tengo un poquito más esa duda. Esa é unha das posicións que teñen dudas, Antón, tamén. A outra posición na que hai dudas é a dianteira, non? A semana pasada volvía á titularidade Mulattieri, en León tiña esa oportunidade, pero o certo é que comentábamolo no a balón parado do luns, non? Como que non nos acabou de convencer o partido de Mulattieri, non se acabou de ver ese paso adiante que se lle pedía, quizáis, ademais nunha circunstancias nas que, pois bueno, non estaba Zakaria e el iba a ser o titular, un pouco decepcionante ese partido, e agora nos poñíamos nesta aliñación da nosa previa a Zakaria. Ti crees que vai apostar por el? Crees que pode haber unha segunda oportunidade para Mulattieri? Perdón, si no sé si se me escucha bien aún ahora, porque ya empezó aquí Sí, la fiesta de la música con los altavoces a tope, pero bueno, sí, el tema de Zaca vuelve de sanción, yo creo que era el que estaba en mejor forma, sin destacarse ninguno de los tres de arriba mucho, pero bueno, ya lo hablábamos en la previa, no descarto jugue Stoichkov por cómo juega precisamente el Albacete, un equipo que no tiene miedo a, entre comillas, encerrarse atrás o jugar en un bloque más bajo, pero yo creo que Zaca es el que pasa por un mejor momento y el tema de la confianza en la delantera pues es súper importante. Como decías, Mulattieri viene del León, desaprovechar, por así decirlo, su oportunidad de dar un golpe encima de la mesa y decir aquí estoy yo, pero bueno, confiamos en Zaca, no descartaría a Stoichkov tampoco, Mulattieri sí que lo veo un poco más complicado. Dicho esto, jugará Mulattieri y bueno, por cierto, tenemos 11 del Albacete, no sé si lo queréis repasar así para ir Sí, haciendo. se o tes aí xa que estás aí tú no campo, a ver, cántanos aí once, Antón. Perfecto, pues acertó Fer Romero de Paz, seguirán con defensa de 5 en portería Mariño, lateral derecho Vaya, Fran hombre, Gámez. acertó Fer Romero de Paz, acabo de escuchar. Sigue, sigue. Experto, como Sí. sempre, Fernando Romero de Paz. Eso, Fran Gámez por la derecha, centrales para Javi Moreno, Vallejo y Javi Villar, por izquierda Yogo, en el medio Meléndez y Agus Medina y arriba Lazo, Valverde y Jefté, el héroe de la Copa. No sé cómo lo veis. Jefté. Bueno, eu xa que ata agora non opinei nada, simplemente preguntei, pois únicamente eu creo que hai unha cousa que tamén hai que mirar, aparte da Copa do Albacete, é o seu rendemento nos últimos partidos de Liga, 3 vitorias seguidas. Eu creo que iso ten moitísimo mérito, vai chegar a Riazor con gañas de meter man, e xa vimos que esta temporada, ao igual que na anterior, aínda que lóxicamente menos pronunciado, pois ao Dépor costoulle un pouquiño en Riazor, non está sendo tampouco a temporada ideal, e é certo que fora da casa, pois o Dépor en moitos partidos estase atopando máis cómodo entón eu creo que neso vai querer rascar o Albacete, pero un pouco o que dicíades vos antes tamén, non? Eu creo que o Albacete por equipo, pois a día de hoxe está un pasiño por detrás do Dépor, ou o Dépor varios pasos por diante do Albacete, os obxectivos son distintos, pero eu creo que o Albacete este paso adiante da Copa sentoulle ben. Veuse ese ambiente de ter a toda a plantilla unida e pasaron de estar nunha situación bastante comprometida a estar, pois agora, nun momento bastante mellor. Entón, eu a verdad confío en que o Dépor vai gañar hoxe, pero ni moito menos estou tampouco confiado ao 100%Sempre deixo esa marxe de duda. Así que eu creo que tamén podemos preguntar un pouco á xente que anda pola rúa. Anda a nosa compañeira Alba por diante do estadio de Riazor, así que estou esperando a ver se me fai algún aceno para ver se está por aí. Creo que xa anda por aí, así que imos probar a ver como nos vai a cobertura. Que tal, Alba? Como estás? Non se acaba de escoitar. Alba, escóitasme? Hola, que tal? Oídesme? Oímoste perfectamente. Ti a nos? Escoitádesme? Escoitámoste. Non sei se ti nos escoitas a nós. Escoitádesme? Pero... Ui, non sei se Quizá ti nos que se aleje un Regular, poco de pero bueno. la Sí. Bueno, si A ver si va mejor. Do estadio de Riazor. Vale, a ver. Nestes partidos, pois moitas veces hai estes problemas de cobertura, pero aí temos a Alba que xa anda pois de camiño a pola primeira presa, para preguntar un pouco pois que esperan deste partido do Albacete. Imos a ver está se silenciado, temos sí. a alguén, Alba. Hola. Importa salir en directo? Importa salir en directo? A Aquí ver se temos anda por unha aí. persona que sí que quere salir no directo. Veña, pois Alba, pregúntalle. Que queres que falemos Quero que me digas que once crees que vai a sacar Hidalgo hoxe. Eu creo que vai a quitar os mismos da semana pasada en León, salvo <clears throat> pondrá a Ricky e quitará a un mediocampista. A un mediocampista. E diante porque volve Zaca de estar sancionado. Crees que sigue igual? Eu creo que sí, que va a seguir el. Que sigue igual. El di que saca os mismos da semana pasada, solo que vai a salir Ricky titular e diante igual tamén. Non vai salir Zaca. O sea, un dos que aposta pola continuidade, Gracias. pero co punto de Escoitádesme, porque ahora non vos escoito a vos. Escoitámoste perfectamente, Alba, escoitámoste perfectamente. Pero espera un momento, Non vos porque escoito ahora, eh. No escucho nada yo. Es verdad. Espera un momento, Alba. Paralizouse todo. Imos quitar un momentiño a Alba, que anda por aí por atrás, intentando atopar o son. Pero mentras, Fernando Romero de Paz, que tal? Como estamos? Que tal? Pois aquí estou afogado despois das escaleiras de Riazor. Acabo de chegar agora mesmiño da Grela, así que non sei se aínda se sabe, aínda non sabemos nada de alineación ni nada. Solo Albacete. No, polo de agora Estás nervioso, Romero? Te veo nervioso. <laughs> Por qué? Nada, estoy ahogado, pero nervioso nada, tranquilísimo. Oye, dile ahí a Antón que le ganaste el primer debate, que hay defensa de 5 del Albacete, como tú bien dijiste. No le iban a cambiar, yo estaba seguro. Les va muy bien así y así van a ir. No sé cuánto nos queda, para saber si acertamos lo de Ricky. 5 minutos, ¿no? Supongo. Sí, tres minutitos quedan. Sí, en 3 minutiños debería saberse. Pero, Fer, unha cousa que estamos falando agora é o tema de Ricky. Ti eres dos que aposta porque xa sexa titular Ricky? Ou crees que aínda vai apostar por ese José Ángel Villares ou José Ángel Soriano no centro do campo? Bueno, yo en la previa aposté por Ricky titular. Si está bien, yo era los que decía que iba a ir de inicio, pero bueno, estaremos a punto de saberlo. Yo creo que en un par de minutillos saldremos de dudas. Anda Alba outra vez por aí. Imos a probar outra vez a ver se nos funciona esa conexión. Alba, escoitasme? Sí, ahora escóitote mellor que antes. Agora escoitasme mellor. Bueno, pois a ver se atopamos a outra persoa vimos a facer outra porra destas da aliñación. Vale. Quédanos 3 minutiños, máis ou menos, Vale. 2 minutos, para que se coñeza o once. A ver se atopas a alguén pola rúa que che diga, pois eso, se Gustaría aposta ou non por en Ricky. directo? Estamos en directo de Riazor.org. Ah, sí. Sí, perfecto. A pregunta é que once crees que vai a sacar Hidalgo hoxe? El mismo de la semana pasada. O mismo, sin cambios. Yo creo que a Ricky lo pondrá en la segunda parte, en mi opinión, ¿eh? Vale, e Zaca vén de estar sancionado. Crees que non vai a sacar tampouco? ¿Quién? Perdona. Zacaría. No, Zacaría volverá al 11, quitará sitio a Mulattieri. Tiene razón, tiene razón. Ve ese cambio e cree que Ricky sale na segunda parte, non de inicio. E canto crees que quedamos? 3-1. 3-1, gañamos. Moi ben, graciñas. Escoitádesme Pois aí ben? temos optimismo. Escoitámoste perfectamente agora, Alba. Todo Ah, animada la xente está está. opinando, está Está todo mundo xente animada. Que sale o 11 da semana pasada. O 11 da semana pasada, bueno, neste caso decíanche ese cambio, non? Zaca na dianteira, pero Ricky de suplente, decíanos este afeccionado. Sí. Sí. Moi ben, pois Se a ver se atopamos a alguén máis. Quédanos un minutiño aproximadamente. Hola, chicos. Antes del. Tenemos 11 ya, por cierto. Tenemos Gracias. 11 y sí, Espera, Alba, y antes espérate, de- Alba, porque temos 11. A ver, Antón. Vale. Está aquí, os lo canta Conte Ferro de Paz. Dame buenas noticias, ¿Qué eh. tal? Bueno, pues mira, acaba de salir ahora. Dime cosas. Sí, acaba de salir en el Twitter del Depor. Ferllo portero, Alti Sí. lateral derecho, Nubi y Loureiro, Quagliata y después juega José Ángel. No, Ricky no, José Ángel Mario Soriano y arriba Luismi, Eddahchouri y Mella. Y Yeremay. Ahora os toca colocarlos, pero Ricky suplente. O sea, José Ángel, No, y José Soriano. Ángel, José Ángel y Mario. ¿No? ¿Cómo estamos? O sea, José Ángel y Mario en el doble pivote. Sí, José Ángel y Mario, como el otro día. ¿Sí? Luismi era igual más de... No, es capaz de poner a Yeremay de enganche. En la aplicación aquí en la hoja de la liga sale de media punta Luismi y las bandas media Yeremay y arriba. Bueno, pues... Bueno, antes de preguntar las sensaciones por aquí, gol del Depor Abanca. Ímolo poñernos de media punta. É verdad, gol do Depor Abanca. No, pero aquí lo importante es decir que Antón ha fallado. É no, noticia hasta ahora. No escapéis de lo que es realmente el titular, que es Antón López Bonome no conoce también a Antonio Hidalgo como realmente creía. Un fallo se perdona, ¿no? Sí, un fallo se perdona. Bueno, yo, si os parece bien, os abandono ya después de esta noticia, la voy a asimilar. ¿Apañáis vosotros sin mí? Apañamos, Víctor. Pues venga, me despido desde aquí, que voy a tomar el último café antes de entrar. Sí, nada. Café, sí. Eso, por favor, Piñeiro. Víctor. Ojalá. No, créeme que no, no va a ser alcohol. Me pido un agua con gas, vale, porque tengo una edad. Dejad de meteros con la gente mayor. Nada, chicos, buen directo, cerradlo bien. Cualquier cosa que necesitéis, estoy atento al WhatsApp. Y nada, gracias a los que estáis por ahí viéndonos y nos vemos ahora en breve por Riazor. Chao, chao. Quítame tu... Unha aperta, Víctor. Chao, chao. Chao. Pois aí está, imos poñer na pantalla a aliñación do Depor. Confirmádeme que está ben, eu creo que está todo ben. Nos poñemos aí a Luismi nesa posición de media punta con Zakaria arriba, finalmente o resto da aliñación pois sí que é bastante parecido ao da semana pasada. Alba, escoitámoste perfectamente. Ti escoitasnos a nós? Non sei se nos escoitas, Alba. Ui, vólvenos aí fallar esa conexión. Alba, a ver se podes atopar a alguén por aí. Bueno, imos a ver se Alba consigue atopar a conexión, pero mentras, Antón, como ves a aliñación de hoxe? Bien, pues aún habiendo fallado lo esperado, más o menos, ¿no? Cambiando Ricky por Mella, quizá pues para tratar de percutir más en ese bloque medio bajo que plantea el Albacete y nada, el control en el medio del campo lo tendrán que llevar Mario Soriano, como está siendo habitual en las últimas jornadas, un poco más retrasado, y Luismi pues de media punta para tratar de combinar eso pues con Mario, con Yeremay, darle un poco más de vuelo a Mella por el carril. Y nada, vuelve Zaca, lo más destacable también, porque por el resto bastante parecido el once al de León. Uh -huh. Un plan semellante ao de León, xa vemos que con esa defensa Loureiro Nubi tamén bastante asentada, que eu creo que é unha das boas noticias, non? Que o Depor pouco a pouco vai atopando nesesas zonas comprometidas, digamos, da aliñación, esa seguridade, eses dous futbolistas, e parece que aí Nubi pois deu un paso adiante acompañando a Loureiro. Despois no centro do campo, pois tiña razón este aficionado que decía que non iba a ser titular Ricky, veremos en a segunda parte acaba entrando. Na dianteira, pois as bandas Yeremay Mella, bandas para a canteira, nesa media punta Luismi, e arriba, como decíamos, pois ese Zakaria. Imos probar outra vez a ver se Alba agora sí consegue escoitarnos, porque tiña ese problema. Alba, non sei se andas por aí, Alba, escoitasnos? Non vos escoito. Pois a ver se atopas alguén. Busca alguén por aí. Non vos escoito nada. Si no, hablamos con gestos, con el cámara y... Falamos con gestos co cámara. Busca por aí, que busque xente para preguntar a Alba. Non vos escoito. A ver se nos conseguimos poñer en contacto por outros medios. Imos probar con WhatsApp. Quizáis pola explanada de Riazor. A ver se yo consigo poñer por WhatsApp, Antón. Mentres imos quitar a Alba, pero sí. Despois outra das cousas que eu creo que é importante da semana pasada e que eu creo que o Depor aspira a repetir, bueno, creo non, aspira a repetilo esta semana tamén, é esa portería a cero. Falaba eu agora da defensa, do centro da defensa, pero creo que iso tamén para un porteiro, para Ferllo era importante, non? Moitos partidos xa, uns cuantos no Depor, e até agora non conseguira esa portería a cero. Conseguiu unha en León, unha boa noticia ademais desa xornada pasada, aspira hoxe a conseguila tamén en Riazor. Sí, vos, si se escucha mal cualquier cosa, coméntame, porque estamos aquí, ya te digo, con los altavoces. Pero sí, más que Ferllo, todo el equipo, todo el Depor, porque. Ya antes de que llegase Álvaro, estaba costando un poco encontrar esa seguridad defensiva. Recuerdo los partidos del Castellón aquí, de la Real Sociedad B, en Andorra tampoco conseguí la portería cero. El último seguramente en el que consigue la portería cero, creo recordar que es el del Mallorca, que es precisamente uno de los últimos, o sea, el último que ganas en Riazor, perdón. Entonces, pues yo creo que Hidalgo está muy acertado siempre en sus declaraciones diciendo que la portería cero es buena parte del trabajo para que el equipo, pues, pueda reencontrarse con una buena racha, con una victoria y más en Riazor y ante un equipo como es el Albacete, que precisamente se destaca, pues, por esa solidez defensiva, ¿no? Lo hablábamos en la previa, lo hablábamos antes, últimos 4 partidos, ningún gol encajado, 4 goles a favor. Seguramente no será un partido muy vistoso, pero bueno, irá más por lo táctico, por tratar de aguantar la portería cero, cerrar la portería, como dice Antonio Hidalgo, y de meter las que tengas. Esta é unha das cousas que nos conta, por exemplo, o espectador. A ver se Eddahchouri retoma o gol. E outra desas asignaturas pendentes, recuperar un pouco esa efectividade dos dianteiros, que creo que pois tamén esa outra asignatura pendente do Depor. Veremos se sucede hoxe. Anda Alba outra vez de novo por aí, veña, e a enésima, a ver se vai a vencida. Alba, que tal? Escóitasnos agora? Agora sí. Agora sí. Perfectamente, sí. A ver se atopamos alguén que nos comente o once. Non sei se o puideches ver xa, imagino que sí. Non é titular Ricky, pero sí Zaca. A ver que Vale. pensa a xente por aí, por cerca de Pois haberá Riazor. que pillamos. A ver. Vai Alba Hola. á caza. Estamos en directo desde riazor.org. Importa vos salir un momentiño? Que hai que decir? Tes que dicir que che parece o once. O once inicial? Sí. Bueno, a ver, creo que poderíase mellorar trouxemos a un tío como Ricky Rodríguez, que queda no banquillo. Bueno, hai que darlle unha oportunidade, seguir na liga. Ti como ves que salga Zaca titular? Zaca ten que xogar ou Zaca ou Mulattieri, un dos dous, porque liberan a Yeremay. Entonces, ao final, temos que ter un referente. Ti canto crees que imos quedar hoxe? Hoxe ganamos 2-0 para Fácil. Queda na casa. Gracias a ti. Fácil, eh? Fácil. Xa vedes, aquí a 2-0 xente está fácil, convencida de que 2-0 hoxe fácil. gañamos. 2-0 A xente fácil. positiva, a xente positiva. Teño aquí un, A ver a ver que opina este do once. Ai, non o vin aínda. Non o vin. Ricky suplente. Ricky suplente. E Zaca en punta. Bueno, dianteiro, vaya. Bueno, pois hai que darlle un pouco de movimiento ao banquillo, no? Que che parece? Ben. E o resultado pa ti hoxe? Ai, o resultado ganamos, que están enchufados todos. Hoxe a xente ten moi claro, eh? Hoxe a xente teno moi claro, estou vendo. Antes o outro aficionado que nos comentaba ese 2-0 fácil, agora Mario, non? Que tamén que Sí, nos Mario. comenta que tamén que nos comenta Que gana. Moi fácil todo, bueno, irémolo vendo. Xa o decía Arsenio, ollo coa cesta, que non la quitan dos fuciños, pero bueno, Exactamente. Decíanos antes ese outro aficionado que el esperaba ver a Ricky de titular, pareceume escoitar, non? Sí. Eso creo que é Sorprendeulle unha das cousas que máis é unha das cousas que máis chama a atención probablemente desta aliñación, non? Quizáis a xente que esperaba ver a Ricky, esa ilusión do recén chegado. A ver se podes atopar a alguén máis por aí que nos comente un pouco que pensa desa suplencia de Ricky. Antes de que enganche a nadie, el cuarto del Depor a banca que se está gustando en Madrid, 1-4, gol de Vera Martínez. Doble victoria onte do Fabril con ese gol no último minuto de Fabi, importantísima, e agora vitoria de momento para do Abanca. Riazor.org, importa vos salir? Y del Liceo también, del Liceo. Del Barça hoy. Vou preguntar se viches o once, que opinas? No, non o vin aínda. Pois é o mesmo, solo que puxo a Ricky está suplente, está José Ángel e Mario Soriano e en punta Zaca en vez de Mula. Non sei que vos parece. A min paréceme ben, porque ademais Vera Martínez, pero Mula sí, creo que sería mellor a Vemos agora un pouco Van a dar todo. Que é o Van a dar importante. todo. Credes que gañamos hoxe? Hoxe penso que sí. Un resultado, veña. Un 2-0. Un 2-0, outro 2-0 por aquí, eh? Un 3-0, sumámoslle un goliño. Eu si ganan un 0 xa me vale. Xa che vale, perfecto. Pois moitísimas gracias, chicas. Nada, gañamos a todo o mundo. Moito optimismo. E mira, por exemplo, aquí unha das cousas que nos pon pois Esteban, que no minuto 60 pois sairán Ricky e Mulattieri, non? A xente que ve que ten moitas ganas de ver a Ricky, tamén a Mulattieri, que o outro día pois non estivo nese mellor momento. Eu, Alba, por preguntarche un pouco a ti tamén, a ti sorprendeuche ou quizáis decepcionoute un pouco o partido de Mulattieri o outro día? Esperabas un pasiño máis adiante do italiano? Pois quizáis sí, un pouquiño máis. Sí que é verdad que eu, por exemplo, pondría antes a Zaca, pero estaba sancionado. Hoxe estou de acordo ca alineación e sí que me esperaba un pasiño máis del. As expectativas del tiñas máis altas dos que foi o partido anterior. A verdade é que sí. Quédanos uns 5 minutiños de directo. Vamos a ver se atopamos alguén máis por aí. Vamos a seguir sumando, recabando opinións. Vemos que ahora, claro, queda unha hora para o partido, empeza a chegar a xente, pero claro, con esta hora que coincide, como decíamos con Víctor na sobremesa, pois ao mellor se atrasa un pouco máis a cousa. En directo para riazor.com. Ya empieza a entrar también la gente en el estadio. Non sei se vistes o once inicial. Está de suplente Ricky e en vez de salir Mula, sale Zaca no seu sitio. Entonces, si nos podes dicir que opinades sobre ese once. Eu creo que está ben, que Mulattieri onte, aínda que meteu gol, fai pouco, tampouco está moi acertado. Ricky aínda hai que darlle temporada. Ti que opinas? Sí, eu penso tamén que está ben. Que está ben. Sí. E canto credes que imos quedar hoxe? 2-1. 2-1. Veña, pois. 3-1. 3-1. Ah, no. Pregúntale goleadores por aí, que quiero que se moje la gente. Goleadores, quen credes que marca hoxe? Hoxe Zaca. Hoxe cantos? Dixeches por 2-1. E ti quen crees que Vamos a poñer a Yeremay, Zaca e Luis. E Luismi. Veña. Bueno, claro. Como podedes ver, Zaca, goleador. Pois aí o temos. Que vos parece se facemos unha Que vos parece se facemos nós agora mesmo unha ronda de porras? Por exemplo, Veña. Antón, ti que móllate un pouco, queres que se molle a xente, móllate ti un pouco. Resultado de goleadores. Yo estoy en el barco de la señora que dijo que con un 1-0 le valía. Yo, el Albacete es un equipo que cierra muy bien atrás, así que vamos a firmar el 1-0 con gol de Ricky Rodríguez en la segunda parte. Yo confío en la ley del ex. Confías na lei do ex ti, Alba, ti ves esa lei do ex, crees que vai ser axustado, un 2-0? Eu digo un 2-1, que sí que conto con que nos caiga, a verdad. Non creo que haxa... Sí, un 2-1 con gol de... Vouche dicir máis, os dous de Zaca. Os dous de Zaca. Bueno, sí, sería unha boa creo que vai noticia salir moi recuperar esta enchufao. Sería unha boa noticia, dende logo, recuperar ese punch na dianteira. Eu vou dicir, eu voume sumar ao doucerismo. Vin moito 2-0 por aí, eu vou dicir un 2-0 tamén. E vou dicir, pois mira, non creo que vaia marcar Ricky, non estou nese barco de Antón hoxe, equivocareime seguramente, pero eu vou dicir que marca Mella, que además creo que o merece, creo que outro día pois a xogada do gol do penalti, moito mérito del, creo que hoxe vai ter o mérito de marcar ese gol, un deles, e outro vou dicir Zaca, veña tamén, eu creo que hoxe é o día para el. Además marcou o Albacete na primeira volta, se non me equivoco, o sea que creo que hoxe vai volver a marcar ese gol. Son as, agora mesmo, déixame mirar, agora son as 3:28 minutos, nada, nunha cousa de 2, 3 minutiños iremos pechando o directo, así que a ver se podemos ir atopando algunha opinión máis, así tamén, outra porra e que nos comentan da aliñación. Preguntamos quen cree tamén que vai a meter, a ver si están ca lei do ex tamén. Un completo, todas as preguntas. A ver un grupiño por aquí. Hola, chicos. Estou en directo para Riazor.org. Importa que un momentiño? Sí. Vale, vistes o once, verdad? Inicial. Sí. Que opinades del? Yo creo que está muy bien, que Zacaría vuelva a jugar, que el primer partido no jugó, está bien porque estaba haciendo muchos goles. Y bueno, yo a Fer no lo podría, pondría a Germán Parreño, que me parece mucho más seguridad. Ti que opinas? Opino o mesmo, pero tamén no once inicial non sei a quen quitaría, pero poñería a Patiño. A Patiño. E ti? O mesmo. E quen credes que vai a meter os goles? Canto creamos, quen nos mete? Eu creo que va a marcar Yeremay e Mari Soriano. E canto dis? 2-0. 2-0. Eu pois vou poñer 3-0, vai meter Mario Soriano, Zacaría, ao mellor coa Grieta ou Luismi. Coa Grieta ou Luismi. E ti canto dis que quedamos? 4-1. 4-1. Pode marcar Yeremay. Pois por aquí, outros que nos din que se quedan os puntos na casiña. Xa vedes que hai moito 2-0, 3-0 nas opinións. Sí, veixo moito optimismo cos resultados, a verdad que sí. Pero bueno, eso gústame. Mira, Alba, son agora mesmo 12:30, eu creo que nos dá tempo a unha máis solamente e a ver se consigues algún que o facemos en todos os directos, alguén que nos berre ese Forza Depor. Sempre, Vale, sempre pois atopamos mira. alguén. A ver. Teño aquí un El quinto de Paula Gutiérrez. Hola. Estou en directo para Riazor.org. Sales ti entonces. Ok. Que once crees que vai salir? Bueno, xa saliu. Como que opinas do once? Díchelo. Non. Quedou Ricky suplente e sale Zaca no sitio de Mula. Moi ben. Gústache? Sí, me gusta moito. E canto crees que imos quedar hoxe? 3-2 ganamos. E quen mete? Hat-trick Zaca. Hat-trick de Zaca. Ojo, eh. Está as expectativas moi postas en Zaca. Necesito que me berredes entre todos un Forza Depor pa animalos, que nos escoiten dentro, eh. Veña, fuerte, eh. Venga, vamos. Chao, chao. Fuerte, eh. Vamos, Simón, ven aquí. Veña, un fuerte, eh, que se escoite dentro. Una. Forza Depor! Aí o temos. Aí está. Moi ben, Alba. Pois nada, son as 3:30, o sea que imos ir despedindo, vou vos deixar que entredes ao estadio con calma, bueno, no caso de Antón xa está por aí, pero ti, Alba, que podas entrar tamén ao campo con calma. Esperemos que se cumplan todas esas previsións que fai a xente pola rúa, porque a verdad que sería todo moi boa noticia. Así que imos ir despedindo, Alba, moitas grazas como sempre ben, por estar gracias aí a pé de rúa. A ver si gañamos e o celebramos. Claro que sí, Alba, moitas grazas. Unha aperta. Chao. Chao. Bueno, Antón, o dito con Alba, o mesmo contigo, moitas grazas por estar sempre aí, do outro lado, hoxe desde o estadio de Riazor, e esperemos que gañe o Depor. Esperemos que el Depor pues, culmine un fin de semana que puede ser perfecto entre victoria de Fabril en el último minuto, victoria del Liceo por la mañana contra el Barça, goleada del Depor Abanca que va 1-5 en Madrid. Esperemos que el Depor pues, cumpla los pronósticos de la gente y ya, si puede ser Zaca el goleador, pues mejor que mejor, ¿no? Que es lo que está pidiendo la gente y sería un buen chute de dopamina para él, ¿no? Exactamente, Básquet Coruña, Liceo, Fabril, Depor Abanca, todo vitorias, só falta a do Depor, así que imos a disfrutar do partido. Así que nada, grazas como sempre a todos os que estivestes aí do outro lado tamén, por Twitch, por YouTube. Xa sabedes, o luns, pase o que pase no partido, aí estaremos nós outra vez con ese a balón parado para comentar todo o que dese de sí o partido. E nada, moitas grazas por estar por aí, a disfrutar do partido e que pasedes todos unha moi boa tarde e un moi bo fin de semana. Ata logo.